O equipo de balonmán feminino de Taboada ven de disolverse en pleno desenvolvemento da competición. Ao parecer, importantes desavinzas co adestrador Héctor González levaron a un gran grupo das deportistas tabodesas a decidir deixar o equipo e o adestrador foi cesado. Segundo sinalaron parte delas, as relacións co técnico foronse estragando e o desacordo absoluto coas súas actuacións levou á ruptura do equipo e á situación actual. Segundo sinalaron algunhas fontes, houve algún intento para crear unha nova directiva, pero non se puido reunir de novo a un grupo suficiente para continuar con normalidade a competición. O equipo naceu hai aproximadamente 2 anos grazas ás inquedanzas dun grupo de rapazas por este deporte, que chegou a competir con gran vontade fronte a cadros con máis experiencia na liga.